Olivia toca o piano. Eu son a clienta no restaurante e ti podes ser o camareiro. Pero eu quero ser o cliente. Podes ser o cliente despois de min. Vale. Aquí ten a cea. Isto está moi picante. Leveo de volta. Non. Non está quente abondo. Leveo de volta. Quente pero non moito. Quero dicir quente pero non picante. Aquí ten. Está xusto como eu quería. Vale, agora ti é o cliente. Vale. Olivia! É a hora da clase de piano. Sinto, señor, o restaurante está pechado. Oi, non! Oi, oh. Ola, pódeme oír? Quero contratar unha banda para a festa que estou organizando para o señor Gela. Non quero que soe como o que vostede está oindo. Se cadra necesitas practicar un pouco máis esta semana, Olivia. Está ben, señorita Porcoriña. Encántame practicar. Agora, e graciñas outra vez. Nenos, teño unha sorpresa para vos. Mamá e máis eu imos vos levar a un concerto o sábado pola noite. Ai, non. Coido que xa che chegou a hora de que empeces coas clases de piano, Ian. Vou chamar a señorita Porcoriña para que veña mañá. Genial. Carai, é o meu mellor aprendiz. Iso é maravilloso. Mirade isto, podo tocar cos ollos pechados. Ese é o meu neno. Estabas agardando por min, Olivia. É que teño que enviar un paquete. Ten que mandalo a Siberia, por favor. Sinto, cho, Olivia. Non podo enviar paquetes que leven irmanciños dentro. Regra número 52. Se mamá vai ter un bebé e pregunta se queres que sexa nena ou neno, iso non significa que despois che vai a facer caso. Olivia, temos que falar do que fixeches hoxe. En primeiro lugar, non é nada práctico enviar o teu irmán a Siberia. Desde o punto de vista económico, o kilo sai a 32 euros. E tendo en conta o peso do teu irmán Ian, quedaría todo en... ben saindo a 1.120 euros máis o seguro. Iso ascende a case 1.500 euros. Xa sei que ás veces non estás moi contenta co teu irmanciño. William é o meu irmanciño. Ian é o meu pesadeliño. Vale, sí, pero a pesar diso forma parte da nosa familia e a familia é moi importante. Non creo que queiras perdelo para sempre, meu tesouriño. Oh, mira o que fixen. Axúdame a limpar todo isto, Olivia. Importa ir cos nenos á tenda a mercar unhas cousiñas? Fixenvos unha lista. Ai, estáme levando unha eternidade a organizar esta festa. Non esquezades nada. Non cho dicía a ti, Elis. Estaba falando co meu marido. Daquela que tipo de torta queres?
De chocolate. Cariño, estou falando con eles. Toma! Xa teño. Alá vai! Dentro. Ei! Agardade por min! Ai! Atrás, atrás! Atrás! Nenos, colledes as sandías! Nenos, podedes coller esas sandías? Oh. Ai! Oh. Oh. Ai, que divertido. Non digas nada. Se cadra, non o debo facer. Papá, esqueciches aí na tenda. Que? Un, dous... Ai, non pode ser! Sabía, onde Ian. está? Vaime estar moi agradecido. Moitísimas grazas, Olivia. De nada, irmanciño. Tiveches medo? Que va, non tiven tal. E se chego a estar na tenda 5 minutos máis, o encargado ia me dar unha caixa inteira de chocolatinas. Pasache la casa, papá. É verdade. Cariño, non podo entender como puideches esquecer un dos nenos. Ai, se cadra, a próxima vez deberías escribir os seus nomes na lista da compra. Ja! De calquera xeito, a cousa positiva é que Olivia foi quen me avisou de que o esquecera. Tal vez lle están pasando os celos. Estou moi orgullosa de que avisaras a teu pai do día. Grazas. E tamén estás orgullosa de min por axudar a facer a compra. Claro. E tamén estás orgullosa de min porque salvei a William das sandías. Das sandías. Non importa. E tamén estás orgullosa de min por ser inteligente, divertida, moderna e... Olivia, ás veces acábasme coa paciencia, pero quérote de todos os xeitos. Eu tamén te quero, mamá. Sabes unha cousa? Dentro dun tempo vou tocar o violín. Pois iso é estupendo, Olivia. E despois todos os instrumentos que haxa. E despois vou ser directora de orquestra. Hoxe a señorita Porcoriña dixo que nunca antes tocara tan alto. Boas noites, Olivia. Boas noites.